A segunda parella está formada por Xaime Toxo e Ana Santos. Ana, vencellada ao grupo de Vella Vella, e Xaime, membro do Ateneo, o que dirixiu durante 18 anos. O poema titúlase Pescadoira e é unha sucesión de elementos vitais que definen o autor, e de Xaime. Pescadoira é un barrio, é unha praia de Bueu na que Xaime naceu e se criou. Por favor. Pescadoira. Escóitase. Sí. Pescadoira. A dimensión do horizonte, o miúdo, o intranscendente, a mancha de piche no pé, e só navego na voz con que dis o meu nome. O sarillo das cousas que pasan, as tarefas, os medos, o recendo amazado aos armarios, o equilibrio de andar, e só navego na voz con que dis o meu nome. As sombras que proxectan os soños, o movemento dos corpos, o ruído de vivir, a herba medrada, e só navego na voz con que dis o meu nome. O roce do aire nas palabras, o brillo dos ollos, a anatomía das mans, as esperas, o gris enmarcado na xanela, e só navego na voz con que dis o meu nome. O momento preciso, os xogos de zafar, as demandas, o lugar que habitamos, a equipaxe melancólica das viaxes, e só navego na voz con que dis o meu nome. A biblioteca ordenada por data de compra, a biografía inacabada de ler, o probador dos segredos, as dúbidas e os prantos, os corredores escurísimos, e só navego na voz con que dis o meu nome. As imaxes desenfocadas, as máscaras, a rotundidade do berro, a peaxe de obedecer, as voltas atrás, as renuncias, e só navego na voz con que dis o meu nome. A luz con que nos agasalla a noite, o peteiro do corpo, o relevo dunha tatuaxe, os nichos sen nome, o recado, e só navego na voz con que dis o meu nome. O alento entrecortado, o cansanzo e a fatiga, as fendas, o feito de recuar, o inicio, e só navego na voz con que dis o meu nome. Gracias.